Benvidas e benvidos á 29ª edición dos Premios de Teatro María Casares, organizados pola Asociación de Actrices e Actores de Galiza. Lembramos que deben apagar os seus teléfonos móviles e aparellos electrónicos. Agardamos que desfruten. A gala vai comezar. Aquí unidade 1, establecendo comunicación con unidade 2 e unidade 3. Cambio. Unidade 2, recibo as túas palabras, unidade 1. Adiante, unidade 3, cambio. Aquí 3, non se escoi... Está todo moi... Yo. Aquí unidade 1, falando con unidade 2, unidade 3. Unidade 2, recibimos te alto e claro. Unidade 3, non se te entende un carallo. Tes que ampliar a antena de emisión e recepción. Cambio. Aquí estou é unha puta. Yo. Aquí unidade 2, seguimos en recibirte ben, unidade 3. Unidade 1, alto e claro. Estou albiscando algo que parece ser un escenario. Aquí unidade 1. Unidade 2, eu tamén estou vendo algo que semella ser un escenario. Unidade 3, que? Como van os tes problemas de comunicación? Cambio. Aquí unidade 3, recibidesme ben, unidade 1 e 2, cambio. Aquí unidade 2, alto e claro, unidade 3, cambio. Aquí unidade 1, unidade 3, recibimos te alto e claro, por fin, cambio. Aquí unidade 3, parece que tamén estou a ver o escenario, cambio. Aquí unidade 1. Ímonos dirixir con prudencia cara a él. Cambio. Aquí unidade 3. Cara a quen, unidade 1? Aquí unidade 2. Aquí unidade 2. Unidade 1. Aquí unidade 1, unidade 2. Cala a boca que non sei que está dicindo unidade 3. Cambio. Ok, cambio. Aquí unidade 1, unidade 3. Que coño estás dicindo? Cambio. Perdón, esquecíame. Cambio. A ver. Aquí unidade 1. Ímonos dirixir, cando estou dicindo que imos cara ao escenario, refírome ás 3 unidades. Estadesme dando a noite, por favor. Imos cara ao escenario, moito coidado, pode haber trampas. Chan en mal estado, mal cableado. Aquí unidade 3, é que xa estás cabreado. Aquí unidade 1, unidade 3. Escoitaches que dixera cambio? Non, por qué? Por que non dixen cambio? Por que non rematara de falar? Cambio. Aquí unidade 2, eu tamén entendín algo de cabreo, unidade 1, cambio. Aquí unidade 3, quen dixo cambio? Cambio. Aquí unidade 2, eu dixen cambio. Aquí unidade 1. Ímonos a chegar con moito coidado cara ao escenario. Por favor, tede moitísimo coidado coa electricidade, co magnetismo, co campo gravitacional inconstante, foder. Cambio, vamos. Xa están aquí, por fin, home. Sodes da compañía, non? Sí. Eu xa vos vía, pero dixen non falo con eles porque están falando raro, así de cousas técnicas. Pois nada, pois xa virán o escenario que é onde pasa todo, non é? Xa. Pois ala, toma, xa está todo. Como todo? Claro, o escenario iso está aquí, non? Maravilla, E vos xa tedes as vosas cousiñas para montar, non é? Unidade 2. Agora xa non, vale. Non. Vale. Ben, pois dicía que precisamos dun electricista e de carga e descarga. Eu diso non sei nada. Eu estou aquí de fin de semana que non me corresponde. Teño que marchar. Así que marcho por iso porque teño que marchar. Mire, estes son as chaves do local. Cando acaben deixanas aí no bar do enfronte. No bar do Paco? No bar do Paco comer algo?
para comer algo, que é un xogo de palabras, non? Sí, é un xogo de palabras, pero está moi bo se queredes comer algo, Vale. Bueno, pois ahora sí que marcho. Cando acabedes, deixades ali que está aberto e ala. Vale, pero desculpe, pero cando veñen o electricista e os de carga e descarga? O que sei, home, iso chamada concelleira, se queredes. Xa vos dirá ela, eu que sei. Apunta aí, rapaz, home. A ver, apunta aí, 666-662-226. Como? É ben doado, non, Marcho? Home, vai, desde logo. 666-662-226. Aquí, unidade 666-662-226, carallo. Non entendín nada, eu non entendo. 662-226. Hai tres por me, veña, vai. Mira aquí, a ver. 662-626. Están mans libres. 261. A ver. Sí. Bueno. Marcaches, Sí. Sí, quen chama a estas horas? Moi boas, señora boas, concelleira. Somos os boas. técnicos da compañía de teatro. Pois vaya horas, para que logo digan que os do teatro nunca madrugan. Xa. E que xa acabastes? Non, aínda non empezamos. Oh, vaya. Claro, precisamente chamamos Sí. porque necesitaríamos que viñese o electricista para ver o cadro, para pachear. Oh, non. A mí non me parcheades ni me clavades nada no teatro, Non, que está todo ben bonitiño como está. Xa, non, pachear precisamos un electricista. Pois non hai. Como que non hai? Non hai. Verás que non quere traballar con nós. Di que lle debemos moitos cartos, sabes ti? Que parvada. En fin, a xente agora non quere traballar. Pero, bueno, iso que facedes vos non ha de ser moi difícil, non? Hai moitos enchufes por aí, todo. Xa, claro, imagino. Terán para toma trifásica. O que? Con neutro. Mira, así non acabamos, Xa nos encargamos nós, Cando Moi ben, veñen os da carga e descarga, cando veñen? Non están aí. Non. Ai, que raro. A ver, toma nota. 666633336. Chamadeos, porque vos están esperando. Ai, mira, igual te están tomando café. Sí. Ai, café. Ai, un cafeliño. Daisy, un café. A ver, estou chamando. Estou chamando os de carga e descarga, a ver. A ver. Empezamos ben. Aí está. A ver, está. Carallo. A ver. ¿Qué pasa? Hola. ¿Qué? Hola, mira, somos os da compañía de teatro. ¿Qué? Os técnicos da compañía de teatro que temos función esta noite. Era para saber cando viñades. ¿Y dónde? O teatro. Ai, a nós ninguén nos dixo nada, Pois, a nos dixéronos que virades pola mañá, Decidín moitas cousas, pero mira, nós somos de protección civil. Estamos montando unhas casetas da feira de Mar e Monte, a do polvo e a do churrasco. Tamén temos que traer despois os bancos corridos e as mesas, logo temos que ir rozar o monte de arredor da igrexa para a misa exterior cantar. Escoitasme? Sí. Vale, e despois temos que poñer todo balado todo para a procesión e logo ainda temos que ir buscar o Cristo, baixalo no burro, poñerlle as rodas e tapalo, en fin, un Cristo. E logo temos que controlar o espacio dos fogos de artificio que a distancia reglamentaria. Se tal, despois ainda podemos ir pasar por ali, non? Grazas. Xa vos digo unha cousa, de cousas que hai non sei se vos irá xente ao teatro. Como sempre. Sí. Aquí unidade 1. Aquí unidade 1, falando con unidade 2 e unidade 3. Compañeiras, nós non desfalecemos. Preparémonos para a montaxe. Cambio! Veña, vai. Joder. Con todas vos, Eva Fornias e Xosé Barato, vicepresidenta e secretario da... Con todas vos, Eva Fornias e Xosé Barato, vicepresidenta e secretario da Asociación de Actores e Actrices de Galicia. Buenas noches.
Señora alcaldesa de la ciudad de La Coruña. No vino. Señor delegado del Gobierno. Señor consejero de Cultura, Lengua y Juventud, acentuado en la U. Tampoco vino. Señor administrador único de Sargadelos. Bueno, lo importante, compañeras, compañeros, amigas, amigos, estamos aquí para celebrar la fiesta de nuestro teatro, del teatro que hacemos aquí y ahora, del teatro que hacemos un día sí y otro también, del teatro hecho en nuestra lengua, el gallego. Hablar de teatro aquí y así, ahora, en este escenario, y justamente hoy, puede resultar un poquito extraño, ¿no? Pero no es nada que no pase todos los días en los medios de comunicación. Leemos los periódicos en un idioma que no nos corresponde porque nos traducen y cada vez nuestro idioma es más pobre porque lo van empobreciendo. Esta es la realidad publicada en numerosos medios cada día, eso sí, muy subvencionados por la Xunta de Galicia. Pero tenemos la suerte de vivir donde vivimos y, como bien dijo el consejero de Cultura, Lengua y Juventud, acentuado en la U, en septiembre pasado, cuando acudió al Consejo de las Lenguas Oficiales del Estado, y esto lo voy a leer textualmente traducido: vivimos en un modelo lingüístico cordial e integrador que no genera conflictos porque empleamos nuestra lengua como puente, nunca como muro. No sé vosotras, yo me quedo mucho más tranquilo. Un modelo integrador, vou cambiarse de idioma, que o Instituto Galego de Estadística retratou o pasado mes de outubro na súa enquisa pública do uso do coñecemento e uso do idioma galego. Os datos indican que, por vez primeira, o castelán é o idioma predominante en Galicia. Estos son los datos del presente. De nosotros depende que el futuro suene con esta música. Ou que o futuro soe así. Boa noite, señora alcaldesa da Coruña. No, en galego tampouco veo. Vale. Señor delegado do Goberno. Señor conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. No, en galego tampouco veo e non se espera tampouco. Vale. Amigos, amigas, compañeiras, compañeiros, hoxe estamos aquí neste día para celebrar. Benvidas a nosa festa, a festa do teatro galego. Falemos logo desa ponte da que falaba o conselleiro. Miremos cara atrás cando no 2009 o presidente da Xunta aparecía na manifestación de Galicia bilingüe. E comparémoslo coa situación actual. Esa ponte que nos levou dentro do decreto do plurilingüismo ata hoxe. Un decreto que se levou a cabo sabendo, sendo secretario xeral de Política Lingüística, o actual director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo. O seu sucesor, Valentín García, leva no seu posto dende o 2012. O noso máis coñecido Jacobo Sutil, ao que xa lle temos certo cariño despois de tantos e tantos anos de roce tonto, leva no cargo desde 2013. Claro, preguntámonos se nada vai cambiar, para que necesitamos un novo conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude? Esta é unha pregunta que non queremos renunciar a tela na cabeza, porque, como xa dixemos, o futuro depende de nós. A lingua é a nosa forma de nos expresar, de comunicarnos entre nós, pero tamén é a base dun tecido cultural, do noso sector. Sin a nosa lingua, moitas e moitos de nós probablemente non teríamos traballo. Dende logo, o secretario xeral de Lingua, seguro que non. E quizáis tampouco o tería o director xeral da antiga CRTVG ou o novo de CESAG ou... Bueno, o peso que tiveron e que deben continuar a ter os medios públicos na difusión da lingua resulta indubidable. A dobrase e a produción de ficción foron pezas triangulares para o noso idioma. Deben volvérselo. Como tamén debemos de reclamar a nosa visibilidade na televisión española, porque nos pertence.
Claro, se falamos de medios públicos non podemos deixar de falar da nova lei de medios audiovisuais que acaba de ser aprobada pola maioría do Partido Popular no Parlamento. Unha lei a que nos opoñemos frontalmente por todo o que implica maior control político, a laminación da labor xornalística, a apertura a outras linguas e a disminución das maiorías para a elección da Dirección Xeral da CRTVG. Un director xeral que despois de 16 anos 350 venres negros segue no seu cargo. Un director xeral que ten moi claras cales son as súas prioridades e que chegou a afirmar en sede parlamentaria que se ten que escoller entre a imaxe da casa ou o dereito á información, queda co primeiro. Por iso, non nos vamos cansar de repetir que necesitamos uns medios públicos que reflictan a realidade dun país, sobre todo cando ese país manifesta unha vontade e berra cousas como altri non. A CRTVG está a celebrar o seu 40 aniversario. A Asociación de Actores e Actrices tamén estamos de aniversario o próximo mes de maio, faremos tamén as 4 décadas. Esta asociación deu pasos esenciais cando todo estaba por facer. O camiño de teatro, a formación, a mellora dos dereitos, todo foron conquistas que só podemos facer dende do sector e dende a Unión. Dende logo, ninguna destas asociacións, nin a AG, nin Escena Galega, nin Audiovisual, nin Academia de Audiovisual, nin ningunha asociación profesional é un ente etéreo ou unha inteligencia artificial. Son a xente que a conforman, son a vontade colectiva, somos nós. Todas e cada unha destas asociacións, comentando pola nosa, precisamos de vós, dos socios, das socias, dos corpos asociativos fortes, porque custa moitísimo desfacer as cousas, pero moi pouco desfacelas. Isto non o podemos consentir, non podemos dar ningún paso atrás. A nosa defensa é a nosa unión. Todas estas verdades tiñas moi claras o noso compañeiro Xavier Deive, o que hoxe imos celebrar. E xa para rematar, gustaríanos traer a este escenario unhas palabras que lle escoitamos a Irea, a súa filla, hai pouco nunha entrevista, e decía de seu pai que Xavier Deive traballaba desde o amor, non polo ego. Pois, por ese amor, viva o teatro, viva María Casares. Con todas vos, Raquel Castro e David Deive. Boas noites e benvidos ao mellor teatro do mundo. Boa noite, familia. Bueno, os finalistas a mellor maquillaxe son... Fernanda Barrio e Rocío Salgado por Pum Pum, quen hai? De Ártica Cía. Monse Piñeiro e Marta Ferreru Celai por Os actos e as profecías do Centro Dramático Galego. Sarabela Teatro por O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro. E o premio vai para...
Fernanda Barrio e Rocío Salgado polo espectáculo Pum Pum Que Nai. Perdón. Xa o deixo subido despois por máis altos. Pois non nos preparamos nada, pero xe non puido vir, está dando clase porque Ártica non pecha. Xoves. Ai, caramba. Nada, non vou decir nada máis. Solo gracias a todos os que conforman Ártica, as nosas familias, a todos os que nos apoian sempre e viva o teatro. Grazas. E as candidaturas finalistas a mellor vestiario son as seguintes. Carlos Alonso por Non pasarán, de Ártica Cía. Diego Valeiras por Iribarne, de Butaca Cero. La Canalla por Nada se sabe, de Culturactiva Producións. Monse Piñeiro e Marta Ferrer Ucelai por Os actos e as profecías, do Centro Dramático Galego. Ruth Pereira por O dragón de ouro, de Sarabela Teatro. E o gañador é Diego Valeiras por Iribarne. Antes de nada, señores do Partido Popular, deixen de destruir o país. Moitas gracias a Butaca Cero, a Esther, a Xavier, por volverme chamar, por volver contar comigo. Iribarne é un monstro. Eu sempre lle digo a todo o mundo, é un gran monstro, pero os monstros son eles. Son Anxo, son Lidia, Xurxo, Jorge, Esther, Mónica e os seus máis de 70 cambios de vestiario que teñen nesas 3 horas de espectáculo. É unha puta locura. Facer Iribarne foi un auténtico reto. Foi un reto para min, unha persoa soa, con tantísimo vestiario, pero tamén a axuda que tiven de mans, por exemplo, de Loreto do Centro Dramático Nacional, que me axudou a facer esos últimos flecos que tiñamos en Madrid. Hai moita xente a quen lle agradecer, a familia a presente e a ausente, a familia que está máis lonxe no Carballiño ou a miña familia do Ferrol, que tanto me apoia e tanto me quere. Simplemente, moitísimas gracias ao meu can, a Apple, porque Apple é o único que pasa todas as madrugadas cosendo comigo. E, sobre todo, a miña parella, Joaquín, gracias por estar sempre, sempre, sempre. Moitas gracias. E os finalistas, o mellor espazo escénico son... Diego Valeiras e Xavier Castiñeira por Iribarne, de Butaca Cero. Iris Branco por O dragón de ouro, de Sarabela Teatro. José Faro Coti por Os actos e as profecías, do Centro Dramático Galego. E o premio vai para... Parece que
Iris Branco polo espectáculo O Dragón de Ouro, Diego Valeiras e Xavier Castiñeira polo espectáculo Iribarne. Bueno, moitas gracias a Ángeles por confiar en min, a Sarabela, a toda a equipa do Dragón. Bueno, quería dicir que Sarabela, eu como ourensana, Sarabela é un faro de luz na oscuridade cultural que temos. E nada, e tamén para a miña parella, que é compañeiro en esto e na vida, e bueno, para o meu pai que me levaba ao teatro a ver Sarabela dende pequena, e xa está. Gracias. Non me gusta nada estar aquí, prefiro estar sempre ali. Por iso teño apuntado un par de cousas, non? En primeiro lugar, unha desculpa e dous agradecementos. A desculpa a Pablo Fontenla, creador do espazo audiovisual e que debería estar aquí, pero por erro noso non o puxemos dentro da categoría de espacio escénico. Así que aproveito para pedirlle á asociación a creación dun premio específico a videoescena ou polo menos o epígrafe de espazo escénico e audiovisual neste premio. Un aplauso para Pablo Fontenla, por favor. Os agradecementos ás persoas que habitades a peza. Anxo, Jorge, Lidia, Xurxo e Mónica. Sin vos, só sería unha morea de madeira e ferros, nada máis. E especialmente a Esther, que é a que fixo todo posible para que todo isto sucedese, no material, no espiritual e no conceptual. E sobre todo a Diego e a RTA. Sin eles sería imposible levar adiante este megalodón escénico. Chegar e que todo estea perfecto en calquera sitio buscando a súa excelencia é o que define o traballo de Miguel Soto. E a Diego Vilar, sobre todo, porque non creo que se poida ter un xefe técnico mellor que a él. É un luxo saber que cando chegamos aos teatros todo está impecable dende o rigor e a xenerosidade que o define. Coidemos o persoal técnico, por favor. Bueno, moi rapidamente, moitísimas grazas por votar este espectáculo e dúas personas que lle quero agradecer neste caso, a Juancho, que estivo no inicio de Iribarne e que sempre penso en él, e moitas gracias por nese camiño, e despois a Miguel Soto. Non vou dicir nada máis, xa sabes, Miguel, porque che dou as grazas por todos os traballos nos que traballamos xuntos e nos que tú me recomendas, así que moitas grazas. Canto falta? Hora e media. Joder, que lonxe. Pois é peor a volta. Sí, sobre todo se hai néboa. Ademais, a carretera está mal pintada e non se ve nada pola noite. Tede cuidado cos animais. E coas manchas de aceite, que xa nos pasou unha vez. Iso que foi? Hai que botarlle gasofa. Pois xose está carísimo. Xa, pero hai que botala. Ostras, que iso? AdBlue. Carísimo tamén. Sí, pero hai que botalo. Xa. Que é iso? Os neumáticos, está a presión baixa. Era mellor que non tivera tantos pititos. Xa, pero hai que miralo. Poderíamos parar, que fago pis. Eu tamén. Eu tomaba un cafeciño rápido. Ai, café, eu tamén quero café. Sí, café. Xa pararemos. Mira, xa pasamos a peaxe. Unhas sí, as outras non. As outras? Sí, pasamos unha, quedan 3. Pois están carísimas. Xa, pero hai que pagalas, non podemos ir pola estrada, tardamos un mundo. Xa.
falta moito para a área de servicio, estou me mesando. Iso por mí tamén. Vale, xa paramos, mira, aí hai unha. A ver se paramos pouco tempo, que vamos fatal. Vale, pois verá, vos pises e pagades o gasoil. Ti botas o gasoil a blue, ti miras os neumáticos e eu collo café a discreción. Ala. Tede cuidado aí fora. Vamos. Quen falta? Descarguei o pin da tarxeta. A ver, muller, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Xa está. Canto foi? 125 en total. Carísimo. Pero hai que Hai que botalo. Pois sí. Veña, damoslle unha volta ao texto. No, que co ruido do motor escarallamos a voz. Mellor o chegar. Sí. A ver, ti, fai de copiloto, que sempre vas diante. É que me mareo. Xa. Veña, pon unha desas cancións túas. En serio? Sí. Vou poñer unha, levo agardando este momento moito tempo. Veña. Fabián Show! Duermes tú con él y no eres feliz, y en tu soledad te acordarás de mí. Volverás a mi cama, al calor de mi almohada. Volverás a mi lado porque sabes muy bien que conmigo en la cama, entre sábana y sábana, yo te amaré. Volverás a mi cama, al calor de mi almohada. Volverás a mi lado porque sabes muy bien que conmigo en la cama, entre sábana y sábana, yo te amaré. Estate tranquilo, Tranquilo, non me vedes, tranquilo, joder. Moi boas tardes. Hola, que tal? Hola. Que estaba facendo? Non entendo. Ia facendo vostede un momento moi raros coa furgoneta. Bebeu. A estas horas non. Ajá. Importaríalle facer o control da alcoholemia? Que? Hai que facelo, non? Enganche aí. Moi ben. Que? Iban de festa, non? No. Somos dunha compañía de teatro. Unha compañía de teatro. Non toque, home, non toque. Sopre. Pare. Sopre. Aí está. Quito o pitorro. Agora garde por aí non emporque todo o ambiente. Boa. Vaya. Que? Polos pelos, 0,24. Veña. Carné de conducir. Sí. Ben. Papéis da furgoneta. No, mira, así non chegamos. Cala, muller. Seguro da furgoneta. Ajá. Correcto. Moi ben. Así como a compañía de teatro. Sí.
Seguro, non? Mire, somos unha compañía de teatro e se sigue así, vamos chegar tarde a función. Señorita. Que? Un pouco de humor, home, que estaba de cachondeo. Xa sei que son dunha compañía de teatro. Ainda estivemos o sábado pasado, miña señora máis eu, véndovos ali nunha obra destas que fan, non? Eu non sei como facedes para poder meter toda esa letriña dentro das cabezas. É que logo teredes os vosos traballos, claro. Isto así como hobby. Cuidado, cuidadinho. Que eu sei do que falo. Sei do que falo porque eu tamén son actor. E, home, eu fixen teatro no colexio. Facía de Romano nunha moi graciosa, nunha que era moi de risa, eu ali de Romano. Continúe. Non hai nada que mirar. Ande. Veña. A que fixeron vostedes non está mal, non está mal, pero eu creo que habería que facer algo de risas. Porque, miren, para chorar, para os dramas, xa temos a vida en xeral e hai que facer cousas de rir, pero veña, non quero entretelos máis, sigan o seu camiño, fágame caso e vaya con moito cuidadiño, que semella que vai vostede un pouco, Era broma! Veña, continúen, arranquen, e fagan de risa, como di aí os ricitos. Ri, hai que rir, home. Veña pra lá, entre sábana e sábana. E te amaré. Pero isto, que foi? Non sei. Ala, vamos. Con todas vos, Belén Regueira, autora do Manifesto Galego no Día Mundial do Teatro. Boa noite, desculpade a demora. As periodistas chegamos tarde a case todos os lugares. Xusto dentro dun mes vaise conmemorar o Día da Liberdade de Prensa. Desde o Colexio de Xornalistas de Galicia e como traballadora dos medios públicos queremos agradecer a Asociación de Actores e Actrices de Galicia e tamén a todos os teatreiros e teatreiras do país que esta noite, como a tantas outras veces, traíades a conversa pública tamén o dereito á información da sociedade. Unha conversa tan necesaria e que con coraxe cívica a vosa profesión está tamén traendo o debate público. Iso a pesar de que calquera pode pensar que pinta o xornalismo no Día do Teatro, non? É sabido que a escena e o periodismo non teñen nada en común. Se acaso comparten a condición de profesións en crise, hai quen incluso que en extinción, porque quen necesita intermediarios fiables da realidade habendo algoritmos opacos en código deontolóxico, non? Ou a quen lle compren historias de ficción representadas ao vivo cando podemos pagarlle esas plataformas para que nos impidan sair da casa. Pero nada hai máis oposto que xornalismo e teatro. Inda que ben mirado, as dúas son profesións precarizadas, con horarios ás veces incompatibles coa vida, e nas que a vocación se usa como coartada para facer apandar con malas condicións laborais, non sei se vos soa. A vocación e os aplausos, por suposto, que tanto prestan nos dous gremios, pero que non son un complemento salarial. Teatro e periodismo están moi lonxe, a bo fe. Salvo se cadra no feito de que ningún dos dous ten sentido sen o público, en que estamos obrigadas a preguntarnos por que moitas persoas esquivan as noticias e non poucas evitan os teatros, en que non podemos resignarnos a que a xente moza prescinda de nós, nin a ser pasatempo para privilexiados. Definitivamente, o teatro e o periodismo non se parecen en nada. Agás tal vez en que os dous axudan a construir a esfera pública sen a que non é posible a democracia, en que nos seus días máis afortunados son espello da nosa vida e fiestra para entender outras vidas, en que nas súas mellores versións
actúan como fiscalizadores críticos do poder, en que cando son quen de representar o mundo, permiten que o comprendamos e que matinemos sobre como melloralo. Periodismo e teatro non poden ser máis diferentes xa agora, pero ningún dos dous pode prosperar onde non hai liberdade. A liberdade para informar de maneira veraz, a liberdade para crear sen máis límites que os da imaginación. Longa vida, xa que logo, o teatro e o xornalismo, estes dous íntimos descoñecidos, que poñen as persoas e as súas historias no centro do palco, que nos vacinan contra a sumisión e a indiferenza, e que o reunirnos para pensar e conmovernos xuntos nos converten en cidadáns e cidadás. Grazas. Con todas vos, Marta Lado e Dani Pais. Boas noites a todas e a todos. Imos. As finalistas a mellor iluminación son... Diego Vilar por Iribarne, de Butaca Cero. Laura Iturralde por O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro. Laura Iturralde e as dúas e punto por Eu Fraude, de Paula Pierre. E o premio vai para... Laura Iturralde, por O Dragón de Ouro. Hola, que dame moita alegría poder estar aquí, porque as outras veces sempre mando a xente, tamén mola porque lle podo mandar dicir burradas e me despreocupo. Estou moi contenta de estar aquí, pero me tivera gustado moitísimo que estiveran María e Carmen, as dúas e punto. Porque son, ademais de as mellores currantas, tamén son unhas persoas da hostia, super compañeiras, compartimos espazo, compartimos vida e, bueno, quero vos moito. E, bueno, vou aproveitar que estou aquí, igual me solto un pouco o rollo, porque xa que nunca estou... Bueno, quero sobre todo agradecer a equipa do Dragón de Ouro, a Ángeles, por riba de todo. Ángeles é o mellor do mundo. É unha persoa empática, dilixente e, bueno, solo teño boas palabras. Moitas gracias, Ángeles, de verdad. Ai, estou emocionando un pouco. Bueno, teño aquí a chuleta, porque tamén quero agradecer moito nesta produción pois a Fina, a José e a Rubén, as dúas Ruths, a Iris, a María Peinado, a Badín, a Fer, que xa viches que te manguei o vestido, a Fer dous, as dous Fers, a Sabela, Fran Catuxa e a Roland. Bueno, que máis podo dicir? Tamén me tivera gustado moito, xa que a escenografía foi a dúas partes, pois xa unha terceira, que sería ver a Coti aquí, que fixo un traballazo increíble no Centro Dramático. Tivera sido moi bonito.
tivera sido moi bonito ver aquí a xente de Non, que, bueno, somos casi unha familia e somos, bueno, estamos aí nun espazo moi agustiño. Por outro lado, quero agradecer xa a outros niveis, pois aos meus cans, Salvio e Paquita, a miña irmá Irene, meu pai Anxo, miña nai Celia, a miña parella Xavi, gracias. Gracias a toda a xente que confía en min. Bueno, non teño palabras, agora, bueno, claro, estou un pouco abrumada, non estou afeita a estar deste lado. Gracias a todos os que todas as que confiades en min para os vosos proxectos. Non sei, bueno, da igual. Quero adicarlle este premio a dúas personiñas que apareceron o ano pasado na miña vida, moi pequeniñas, que son Aurora e Rosa, que son o futuro. Tamén yo quero dedicar a Giselle Pelicot, que é unha das miñas persoas do ano, que vai facer que estas personiñas teñan un futuro mellor. Gracias, Giselle. Non sei moi ben... Bueno, un bico tamén a Julia e a Martín, que estarán por aí arriba, que tatuaje no cuello. E, bueno, non sei moi ben se hai aquí moita xente así que corta o bacallao. O sea, xente rollo que manda, aínda que en realidad que mandamos somos nós, aínda que, bueno, isto parece que está un poquinho confundido, pero por ambas partes, pero pues, políticos e políticas teñen que saber que mandamos somos nós. Por iso, se hai alguén aquí ou alguén que o vexa, pois que se meta al trip por el puto culo. E xa está. O sea, hasta aquí. Moitas gracias. Gracias de verdade. Pois as finalistas a mellor espazo sonoro son... Berto por Iribarne, de Butaca Cero. Sandra Pérez, Chus López, María Velasco e Paula Pierre por Eu Fraude, de Paula Pierre. Vadim Yuknievich e Renata Coda Fons por O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro. E o premio vai para... Berto de Iribarne. A verdade é que é moi curioso porque levo moitos anos na música e nunca me deron ningún premio e é super cookie que na primeira obra que participo na miña vida pois foi chegar a encher, no teatro. Estou super agradecido a Esther e a Xavier por confiar en min, por deixarme a liberdade para facer todo o parvo que quería, por decir barbaridades, por poder decir todo o que quería na banda sonora e sobre todo as compañeiras do elenco que cando fixamos a residencia en Ribadavia sentíme como nunha casa con irmáns e irmás e sentíme moi feliz. E esta obra literalmente cambiou a miña vida en moitos sentidos e estou moi agradecido, así que grazas.
finalistas a mellor adaptación e ou traducción son Cándido Pazó e Belén Pichel por O mundo está roto pero pódese camiñar de Contraproduccións. Catuxa Pato por O dragón de ouro de Sarabela Teatro. Vanessa Sotelo e Enrique Arguindei por As gardiás ou o nó do Tecelán de Teatro de Ningures. E o premio vai para... Catuxa Pato polo dragón de ouro. Bueno, madre mía, para unha traductora, imaginade isto, é super extraño. Bueno, nada, a primeira vez que subín aquí foi xa hai uns anos e viñen con Tita Sorei, non sei se anda por aí, sempre está na miña memoria, bueno, pois na miña lembranza esa obra. Neste caso, teño moitísimo que agradecer a todo o equipo técnico e ao equipo artístico de Sarabela Teatro o monumental traballo que fixeron Fran Lareu, Fernando da Costa, Fernando González, Fina Calleja e Isabela Gago. Bueno, disfrutei moito a traducción, foi moi especial cando estás na soedade do texto e despois ver o texto vivo en riba das táboas é algo que, bueno, creo que só os traductores podemos saber o que é iso, e as traductoras. Bueno, tamén quería, con esta obra, co Dragón de Ouro, pasou algo moi especial e é que non só a traducción está nas táboas, está no teatro, sino que desde RGT, Ana Abad, Afonso Becerreá tiveron a ben publicar esa obra e facela papel, entón esa é unha inmensa sorte para min. Quero agradecer a dúas mulleres que levan na miña vida xa uns anos e que son maravillosas e que me dan moitas cousas, que son Ángeles Cuña Bóveda e Rosa Fiel do Instituto Goethe. Con Ángeles, ademais, coincidimos non só no teatro, sino ao longo da vida xa 2 anos nas praias e noutros ámbitos, e estupendo. Bueno, quería dedicarlle este premio ao meu fillo, a Antón Balado, e a súa irmá, Andrea Balado, porque, bueno, penso que o Dragón de Ouro, unha das cousas que mostra é o duro que é vivir e o moito que nos temos que esforzar todos os días por seguir adiante, e eu vexo nesas dúas persoas iso todos os días. Gustaríame finalmente, para rematar, pensar que, bueno, sin ser así moi pretenciosa ou sí, pensar que Roland Schimmelpfennig compartiría estas palabras conmigo porque, bueno, todos os días miles de persoas, de homes, mulleres, de nenos e nenas saen dos confíns das súas casas, dos confíns da terra, de China, de Oriente, para buscar un futuro mellor, e algunhas delas incluso chegan ata aquí, forman parte das nosas vidas. E a todos eses nenos e nenas que veñan ata aquí coas súas familias, con papéis ou sin papéis en regra, sede benvidos todos e todas. Gracias. Me cago en tal. A ver, neno, non sei que carallo está pasando aquí, que está subindo a xente aquí a falar mogollón. A ver, veña, dáme, nin que non falaran a mira. Veña, que vamos con moito retraso, vale? Ponme o 17. O 17. Este non, o 17. Oi, que carallo? A ver, cal é o 17? Este, o 17. Pois ponme o 17, home, xa está. Vale, agora ponme o... Hola, que tal? Moi mal, veña. Ponme o 22, o 22. Que foi? Pero, quita...
que vamos con moito retraso. Quítame 17, por favor. Sí. O 12. Ponme o 12. Agadic. Dic. Quítale. Dic. Sgae. Sí. Mételle aquí. Aquí. A ver. Coco, temos que facer un ensaio agora. Ai, que caraxo. Xa estades todos? Faltan dúas, foron tomar café. Pois mira, cando rematen de tomar o café, colocades as cousiñas, cando rematedes de colocar as cousiñas, pois despois facedes un pase. Mira, con luz. Como? Con luz. Dubido moitísimo, ainda teño que gravar todas as preparacións. Joder, tío, xa podíades vir antes. Me cago no niñato de Cristo, pero ti de que vas? Pero, a ver, bueno, tranquilo. Me cago en diola. A 6 da mañá, levantámonos e saímos a 6 da mañá. A 6 da mañá. A furgoneta non tira un carallo. Non funciona a calefacción. Pasamos un frío da puta hostia, entendes? Chegamos aquí, non hai electricista. Non hai nin o de carga, nin o de descarga. Sabes? Non atopamos o cadro. Déronos unhas chaves, e menos mal. A ver, non había xente de carga e descarga. E augas temos. Mira, a calefacción non a van poñer. A ver, Coco, pero non veu ninguén do teatro. Ai, por favor. Son paveros, É que no fondo hai que querelos. Veña, méteme aquí outra vez, xa non sei que número era este. Ponme aquí un momentiño. A este aquí, vale, mira. Pondes un pouquiño de luz para que coloquen as súas cousas, vale? Eu vou gravar, se non vos importa, vou facer traballar un pouquiño, veña, ata agora. Escoita, primeiro pásame o número da concelleira que teño que falarlle da facturación. Sí, temos entradas. Eu tamén quero. Vale, xa vos mando un número. Bueno, das entradas, facédelo vos. Vale, vamos deixar as cousas no camerino, o que sea, e logo chamamos. Sí, aló, dígame. Hola, boa tarde. Somos os da compañía de teatro que actúa hoxe. Xa acabastes? Non, a función aínda non comezou. Non? Pois que vaya ben, Despois xa deixades todo como estaba, Xa lo sabes. Xa. Eu chamaba para falar da facturación. Ai, filla, pois como sempre, a ver, vos estades registrados no FACE, non? Sí. Como proveedores, non? Sí. Ai, a ver, mira, precisamente, fíxate, que casualidade teño aquí unha guía. Guía. Ai, a ver, imos ver, A ver, pois nada, bueno, xa insertastes o certificado en modo PEN, non? Modo PEN. Sí. Pois agora número de factura, data, razón social, domisore do receptor, domicilio de ambos os dous, a base imposible... Imponible. Sí. Imponible. O tipo impositivo, a cota tributaria... Mira, para identificarvos, vale coa clave. Que a firma electrónica ou certificado electrónico. Sí, xa. Só se admiten facturas co cesionario en formato factural 3.2.2. Cesionario. No apartado Factory Assignment Data. Cesionario. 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 No, pero é que o único que necesito son os códigos de facturación. Ai, espera. Es que xa non me lembraba. Bueno, nós o que sí necesitamos é que asinedes as follas de riscos laborais. Sí. Pero agora, como non as mandaron? Non hai función, Pero como non as mandaron antes? Ai, filliña, son só 37 páxinas de nada. Venga, cubride todo o que se pide, andan por aí, polos camarins. Iso sí que o tedes que asinar, Sí, pero é que nós agora o que temos que facer é prepararnos para bolo. Ai, filliña, canto traballiño dades, A ver, mira, precisamente teño aquí o apartado. A ver, mira, o das caídas a distinto nivel ou contra os xetos. A orde e limpeza, que non haxa certos vertidos polo chan esvaradío. A iluminación pola entrada do público. Non empregar dispositivos mentres vos desplazades. Manter libres as saídas de emergencia, por suposto. Vale. Non acumular material que poida causar tropezos ou caídas. Proteger, bueno, mira, un montón de cousas máis. Eu o que pasa que agora non teño tempo. Sabes, teño que colgar porque teño que ir a procesión. Por favor, pero...
Cántale a demora de pago. Ai, chica, non che acabo de dicir que teño que ir a procesión, que non esperan por min. Ai, de verdade, vos facede todo iso, se queredes actuar. Anda, facede. Ai, que bo. Ai, é que teño unha chispa. Ai, Daisy, a mantilla para a procesión. Pi. A demora de pago, os riscos, a demora, o pen, a firmena... Si, diga, que Hola. carallo queredes agora, a ver? Xa vos dixen todo o que había que facer, que pasou agora, a ver? Nada, mira, para saber se tiñamos unhas entradas, porque queríamos convidar unha xente. Pero iso está pactado que Agadic te descargue por compañía. E non poderían ser 6. Iso está pactado que Agadic te descargue por compañía. Entón non podería ser. No, te descargo por compañía. Vale, pois que sexan 4 entón. Bueno, pero, claro, é que iso tiñades que te lo mandado por correo electrónico, e claro, agora non pode ser, xa o sinto. Tampouco poden ser 4. Claro, que iso tiñas que te lo mandado por correo electrónico, agora non pode ser, xa o sinto. Para ti con ela vou dicir unha burrada. Tiñades que ter mandado por correo electrónico, xa o sinto. É unha cousiña importante. Non me saiades nin me entredes pola porta de adiante, que non se pode. Saíde sempre pola de atrás e pechade a ben. Oes, non me toquedes o piano, Non me toquedes o piano, nin as cousas que están aí da festa de fin de curso que a reaproveitan, Cuidadiño, e as varas deixademas como estaban aí cos focos todos colgados. E as patas igualiñas como estaban, todas iguales, O que? Non me toquedes o piano, e as cousas de fin de curso estaban que reproveitan. Deixades como estaban, que reproveitan. E non me toquedes as varas. Non me toquedes o piano, non me toquedes o piano. Ai, que faceros. Tempos fullit. Desfruta da vida, meu, xa terás tempo a descansar algún día. Con todas vos, Camila Bosa e Lucía Regueiro. Moi boas, teatreiras noites. Imos aló, non? Eso, moi boas. Está de aniversario, felicitámola, non? Grazas. Moitas grazas. As finalistas na categoría de mellor texto orixinal son... Esther Carrodeguas por Iribarne, de Butaca Cero. Lucía Aldao e María Lado por Monstros, de Producións Teatrais Excéntricas. Vanessa Sotelo e Tito Asorei por Non Pasarán, de Ártica Cía. E o premio vai para... Imos a abrir aquí... Esther Carrodeguas por Iribarne. Espera, que como vou a ler... Vale, moi ben. Bueno, este ano
sentía que tiña a posibilidade de estar aquí, motivo polo cal escribín unha obra de 3 horas e uns agradecementos ao xeito. Ides a ter que escoitarme un pouco máis, moitas de vos seguro que xa vichedes as 3 horas. Nunca pensei que Fraga Iribarne me iba a dar tantas alegrías. Antes de arrancar cos agradecementos a todo o equipo, vou agradecer a moitas persoas que escribiron partes desta obra, estiven a punto de metela en adaptación, porque collín moitas cousas roubadas doutra xente. Gracias, Manuel Fraga, Francisco Franco, unha boa panda de ministros franquistas, en especial Pío Cabanillas e Carlos Arias Navarra, el carnicerito de Málaga, Felipe González, Aca Isidoro, Grazas, Carrillo, el asesino de Paracuellos, Adolfo Suárez, Juan Carlos de Borbón y su amiga de la infancia, Carmen Díaz de Rivera, la bandera de España, gracias, Dolores Ibarruri, Pasionaria, Naranjito, grazas ao exército guerrilleiro do pobo galego Ceibe, Moncho Reboiras, Castelao, Fidel Castro, Rouco Varela e o seu primo Pérez Varela, a Carmiña Burana e tamén a José Luis Baltar por aportar o gran hit da obra, que non é o de Berto, senón si non eres del PP, jódete. Grazas. É broma. Son mellores os temazos de Berto. Grazas, Xavier Castiñeira, 50% do proxecto Butaca Cero. Sin el, sen ti, isto non sería posible, nin o texto, nin nada, nin a compañía, nin nada. E grazas agora sí ao resto do equipo, a Inma López Silva, e tamén a Manolo Rivas, Encarna Otero e Xesús Palmou, que fixeron entrevistas grazas ás cales se documentou esta peza. Podedes velas na nosa canle de YouTube. A Xosé Manuel Beiras, por aquela tarde que non está gravada, porque pasamos na súa casa e foi unha tarde increíble e maravillosa, un dos agasallos que me fixo tamén esta obra. As residencias mariñáns organizadas pola Deputación da Coruña e a editorial A Xóuxere, na que compartín este texto, as primeiras lecturas deste texto con Roberto Abuín, Rafa Xaneiro, María Marco, Abraham Pérez e Soraya Lema. As residencias creativas da Sala Beckett en Barcelona, que me acolleron 2 semanas alí desenvolvendo tamén este proxecto. A Gurchane, ides flipar porque hai moitísima xente axudando a facer este texto. A Gurchane Inchaurraga, de Ica Teatroa, grazas ao programa Cruces de Camino Escena Norte, con programas como este fanse as cousas. Gracias a Mónica García, Jorge de Arcos, Sergio Alfonso Agra, Fran Paz e Cristina Iglesias e todo o público que nos acompañou dando ideas para facer improvisacións que ensancharon este texto. Grazas aos coproductores, especialmente aos coproductores da peza, Alfredo Sanzol, Fefa Noia, Fernando Sánchez Cabezudo, Dirección Artística do Centro Dramático Nacional, Roberto Pascual, exdirector artístico da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia. Grazas a coproductores como a estes que apostan por este tipo de teatro sen estar unha soa liña escrita apostando porque eu iba a escribir algo interesante, que se fan estas cousas, porque senón non o tería nin escrito. Grazas inmensas a todo o equipo que me acompañou. Xurxo Cortázar, Jorge de Arcos, Mónica García, Anxo Tumuro, Lidia Veiga, Diego Vilar, Diego Valeiras, Berto, Artur Puga, Pablo Fontenla, Sabela Domínguez, Antonio Guijosa, Juancho Guianzo, sodes a puta hostia. A todas as persoas que nos foron contando anécdotas, reflexións, enviando novas, alentando a que fixéramos este proxecto. E, por suposto, a todas as persoas que antes que a min escribiron sobre Fraga, sobre a nosa historia, portando luz sobre a sombra, e moi en concreto sobre a nosa transición da que somos fillas. Grazas por ensanchar a nosa visión do mundo. Mamá, te quiero, Xavier, eres a hostia, e imos a pola seguinte, al trinón. Grazas. E as finalistas a mellor actriz secundaria son... Casilda Alfaro por Asgardiás o Bonó do Tecelán, de Teatro de Ningures. Rebeca Montero por Asgardiás o Bonó do Tecelán, de Teatro de Ningures. Sabela Gago por O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro. E o premio vai para Sabela Gago polo Dragón de Ouro.
Unha gran aperta para as actrices secundarias e dúas moi especiais para Rebeca e para Casilda. Grazas, equipa de Sarabela, onde estades? Grazas, graciñas, grazas. Tamén a toda esa familia teatral de compañeiros e de alumnas que me recordan día a día pois que este traballo paga pena. Que profesión máis digna temos, que orgullo ter a capacidade de emocionar as persoas, que luxo habitar outras vidas e que privilexio deixarse arroupar por ese colectivo de creadoras e de técnicos que me facilitan a vida, ¿no? Que me facilitan o traballo. Todo isto é suficientemente poderoso para poder soportar a mediocridade daqueles responsables políticos que desprezan a cultura públicamente ou que empregan pesorativamente palabras como teatro ou actriz. Grazas. E os finalistas a mellor actor secundario son... Fernando da Costa por O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro. Fernando González por O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro. Toni Salgado por Apaga o Candil, de Contraproducións. E o premio vai para Toni Salgado por Apaga o Candil. Ola, boa noite. Vou-vos ler unha cousiña que me mandou Toni Salgado. Eu non respondo porque é Toni Salgado. Entón di así: moi boas noites a todas dende Buitrago de Lozoya. Moitísimas grazas por concederme cos vosos votos e o voso agarimo este premio que tería que ser para Fernando, calquera dos dous. Sinto moito non poder estar aí. Belén, ti di aquí porque estás aí e non aquí. Non podo estar aí, aquí, porque por sorte estou a traballar. O humor de Toni Salgado, eu xa dixen que non respondía. Por desgraza é no audiovisual que dá máis pasta co teatro, pero cada vez dá máis pena e cada vez respeta menos a xente do teatro. Vese que non está moi contento. Quero dedicarlle este premio a Belén e a Candi por resistir, por seguir producindo e distribuindo teatro, por chamarme para traballar neste xoguete escénico titulado Apago o Candil e por surfear como poden o avasallamento do audiovisual cando de xestionar datas de funcións se trata. Quero compartir tamén o premio con Abelino González, que fai un traballo excepcional recreando a Carlos Díaz o Xestal e que é o compañeiro máis brasas que vos podedes botar ao lombo. Dixen brasas, quería dicir xeneroso, creativo e divertido. Un bico no cu pa ti, Abelino. E, por último, quero dedicar á directiva da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, da que son membro moi ausente dende fai un ano, porque é moito traballo que se fai e que non se ve. Compañeiras, compañeiros, asociádevos, ide ás asembleas, protestade, ledos correos, presentádevos á directiva se esta non vos gusta, informádevos dos vosos dereitos e pelexade por eles, que nos comen por todas partes. Por último, mágoa non poder ver esta gala pola Televisión de Galicia, secuestrada dende hai tanto tempo nas mans dos estúpidos. Os mesmos estúpidos que pretenden seguir adiante con altri en contra da xente, da terra, dos ríos, do mar.
Os estúpidos que pretenden apagar o candil do futuro no canto de facer que alumee. Viva o teatro e os estúpidos que se entreteñan pedíndolle debuxiños á intelixencia artificial. Vémonos o 9 e o 10 de maio no Teatro Principal de Santiago. Que non se apague o candil. Moitas gracias. ¿Qué? Posibilidades de bolo no Festival de Mortilla del Palancar. Mortilla del Palancar. O que hai que non vamos? Por Bueno, espero que renovasen as varas, os focos que tiñan todos escarallados por ali. Bueno, 700 kilómetros mirando para Cuenca. Ben, hai que botar contas do transporte e buscar un hotel baratiño. Con habitacións individuais. A mí non me da igual. O caso é que temos bolo. Bolo en Mortilla. Bueno, tamén, se podemos comer dun xeito así decente, mellor. E se hai habitacións individuais, mellor. Mellor. Bueno, e se pode quedar algo para a compañía, pois mellor. Pois mellor. Podes estar un poquinho máis preto, mellor. E se mantivesen ben o teatro, mellor que mellor. Pero hai bolo en Mortilla, cando sería? Pois para maio. Hostia. Maio. Para maio, mirando aquí. Luz, martes e xoves teño clases todo o mes. Que di? A ver, tiven que xuntalas, non había outra. Carallo. Bueno, veña. Pois eu ata o día 20 non podo, porque é que estou na serie esa, nada es parapente. Joder, sabedes que respetan as datas, só as datas antes do contrato. Esta vai despois, xa sabedes como son os do audiovisual. Sempre axudan un mogollón. Eu todos os venres de maio funcións en Santiago. Como dis? A ver, saiu, non pensaba que fora sair, pero saiu, xa vos lo dixera, saiu. Bueno, non sabía. Ai. Que? Non, eu teño unha viaxe programada, pero xa vos lo dixera, que supostamente non ia sair nada máis en maio. Que guai, mola. O que sí é que eu teño que dar uns cursos de creatividade 2 fins de semana de maio. De creatividade? Xa estaba apuntado, lembrades, xa estaba. Mola. Creatividade. Que non hai ningún día. Eu teño clases no conservatorio. Clases no conservatorio, non? Pois sendo así xa veremos, a ver, porque poderemos... A ver, pois... Despois das clases, os bolos, as viaxes, os conservatorios, as creatividades e todo iso, pois podemos... O 30! O 30! O 30! O 30 de maio non podo eu. Que pasa? Como que non podes ti? Estou ocupado. Pero por qué? Estou ocupado. Que che Ocupado de pasa? que? Asuntos persoais. Un asunto que Que asunto? Sí, teño unha comunión. Teño que ir a unha primeira comunión. Pero unha comunión de que? Non De fodas. que non? De que? Unha comunión da hostia. Da hostia, precisamente. Joder, tío, que nos fastidias a todos. Fastidio eu. Claro. Fastidio eu. Sí. Vos estades aquí todo o rato coas vosas movidas, coas vosas datas ocupadas, que non se pode facer, porque non teño curso de creatividade. Eu teño un ensayo, eu teño que tal. E os técnicos en cambio xa supoñemos que temos todo o tempo do mundo para vos, verdade? Amigas, pois... Sí que podo. Era para putear, home, era para putear. Que alguén me axuda aquí que hai unha movida rara. Outra broma, Non, en serio, que hai algo aquí que non podo con isto. Que non sei que carallo é. Cuidado, non teño nin idea. Pero onde estaba iso? Onde estaba? Estaba por aí medio... Cuidado. Estaba por aí medio enterrado. Que estaba por aí medio enterrado, hostia, que non sei, que estaba ali. Quitadelle iso. A ver, cuidado, Despacio. Despacio. Joder, como cheira. Hostia. A ver. Anda.
Crítico teatral que escribía nos xornais generalistas. Hostia, era certo. Existían. Era verdade o que lembrábamos. Eu oíra falar deles, pero non o creía. Críticos de teatro que escribían de crítica teatral nos xornais. Como Gustavo Luca de Tena. Camilo Franco. Pois un selfie, rapazas, que non nos van ser. Veña, vamos. Selfie. Isto é fantástico, de verdade. Increíble, de verdade, que isto é increíble. Que? Non, que teño mala junta da curaca. Que hai que quitar daqui o intelectual? Hostia, nada. Eu tranquilas, que eu así que podo. Oh, tío. Wow, wow. Está molando, Con todas vos, Ricardo de Barreiro e a Xunta Directiva da Asociación de Actores e Actrices de Galicia. Boa noite, compañeiras, compañeiros. Polo seu talento, pola súa traxectoria, polo seu compromiso, a Xunta Directiva da Asociación de Actores e Actrices decidiu concederlle o Premio de Honra Marisa Soto a Xavier Deive. Este premio vai dirixido ao noso compañeiro que marchou cando aínda non tocaba e vai para celebrar a súa vida. E, ademais, tamén vai dirixido en forma de aperta e agarimo para Eva e para Irea. E tamén para que todas nós poidamos celebrar algo que aprendemos cos anos de oficio, que o teatro pode ser casa e que o teatro pode ser familia. Eva, Irea, esta sempre será a vosa casa e a vosa familia. Para entregar o premio de honra, damos a palabra ao noso compañeiro e amigo Ricardo de Barreiro. Moi boas noites, compañeiros, compañeiras, familia. Querido Xavier, aquí estamos, neste teatro da vida, todo un elenco de seres engalonados de arriba a baixo con pétalos de 1000 flores para abrazarche desde o máis profundo, desde o máis honesto, desde a gratitude que nace do mesmísimo núcleo dunha profesión que che admira, que che respeta, que che quere e que che acompaña ata a diáspora física acolchado por todo un manto de flores. Querido Xavier, aquí estás, xusto no centro do noso peito, xusto aquí, sobrevoándonos por dentro como aqueles paxariños que che ofreceron espectáculos á carta na túa casa dos budios día tras día, ata que emprendeches o voo canda eles. Aquí estás, xusto aquí dentro, sempre co teu sorriso perenne que foi bálsamo para acalmar as noites de xiada e os tempos de espera, que foron moitos, sempre ca palabra exacta e co chascarrillo cargado de contundencia ártabra, para alixeirar as cousas cando todas as cousas pesaban, sempre cun pergeño na cabeza para compoñer os acordes máis axeitados e interpretar así unha melodía no medio do caos ca túa banda Galician Billy, sempre co teu abrazo á espreita para acolcharnos en caso de caída libre e impulsarnos de novo a voar. Sempre cos teus ollos que foron un espello no que encontrarse cando un non se daba encontrado. Sempre ti, Xavier, sempre ti. Xa ben sabes
que todo bonito nace de dentro e que acaba saindo fora sen máis pretensión ca non ter pretensión ninguna. E así, desta maneira, xusto desde ese lugar, agromaron 3 rosas brancas que lucen esplendorosas para acordar contigo cada mañá. Gaia, unha menina, unha cadeliña preciosa, estomballada no sofá da túa casa mentres te escoita cariñar a túa guitarra con ese aire rockabilly. A túa amada Eva, o reflexo máis fiel do amor máis puro e incondicional e que nos enseña a todos e a todas que outra maneira de ser e de estar no mundo é posible. É Irea. Ai, Irea, Irea. Os seus xestos son os teus, a túa elegancia é a súa. As súas palabras son o teu compromiso firme ca lingua e co país. E os seus ollos son a vosa noble mirada conxunta que se mantén sempre de portas abertas para cando teñamos que volver á casa, porque xa ben sabes que tarde ou cedo sempre acabamos volvendo á casa, todas e todos. Hoxe, querido amigo, querido compañeiro, é día de festa. Como falábamos sempre, é día de tortela, isto é unha maravela, de empadas, de canas ao arceibe ou ao cuberto, de conversas apitilladas para poñernos ao día e falar de cousas que hai moito que deixaron de ser xevis, porque xa todo, sinceramente, nos parece intramuscular. Querido Xavier, o premio es ti. Recollen o teu María e o teu Marisa Soto, as mulleres da túa vida, Eva e Irea. Boas noites. Hoxe non queríamos perdernos esta aperta colectiva, porque, aínda que nos perdemos un pilar fundamental na nosa vida, todos perdemos dun xeito ou doutro a un ser espectacular, en fondo e forma. Foi un privilexio compartir a vida contigo, meu amor, meu amigo. Gracias por todo aprendido o teu carón. Fixéchenos rir como nunca andexa máis o fixo ninguén. E sacaches a mellor versión aos que compartiron espazo ao teu lado. Isto non é un adeus. Isto é un brinde, porque a vida nos agasalla con persoas como a ti. Familia toda, saúde, teatro e rock and roll.
con todas vos Paloma Lujilde e Xaime Pablo Díaz. Boa noite. As finalistas a mellor actriz protagonista son Fina Calleja por O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro. Lidia Veiga por Iribarne, de Butaca Cero. Mónica García por Iribarne, de Butaca Cero. E o premio vai para Lidia Veiga, do espectáculo Iribarne. Non estaba nerviosa e agora acojoneime. Vale, eu quero dar as grazas a miña familia, que ademais hoxe teño a sorte de que está a miña abuela mucha aquí e a meus pais que están alá por arriba, non sei moi ben donde, e a familia que é de sangre e a que non é, porque confían en min moito máis do que fago eu de normal. Ao tremendo equipo que temos, porque sodes jodidamente increíbles, e fixestesme estes 2 anos. O sea, non podo estar máis afortunada porque aprendí moitísimo de vos, tanto en riba das táboas como fora delas, e son moi afortunada de tervos coñecido. Quería dedicar isto a todas aquelas persoas que, como a Esther e a Xavi, en algún momento deron unha primeira oportunidade. Porque eu fai 6 anos, recién salida da escola superior, confiaron en min para facer unha sustitución e non podo estar máis agradecida porque foi o meu primeiro paso profesional e agora estou aquí e síntome super chea, super plena. De verdad que son moi importantes as primeiras oportunidades e eu non puiden ter máis sorte. Así que moitísimas grazas. E, bueno, que tamén quero facer unha especial mención a Mónica, porque é unha increíble compañera de aventuras e ojalá podamos traballar moitísimas máis veces xuntas e a todos vós, pero entenderedes que é o momento, non?, de dedicarlo a Mónica. Nada, só dicirvos que Iribarne cambiou unha vida, que fixestes que coñecese a unha das persoas máis importantes da miña vida e nada, que vos estarei eternamente agradecidas e moitísimas grazas á Academia. De verdade é moi especial para min isto. Moitas grazas. E os finalistas a mellor actor protagonista son Anxo Outomuro por Iribarne, de Butaca Cero. Fran Lareu por O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro. Jorge de Arcos por Iribarne, de Butaca Cero. E o premio vai para Anxo Outomuro polo espectáculo Iribarne.
звезды границы моей западницы. Вековая моя дорога, на тюрьдевах мирице, на тюрьдевах мирице, семени каплицы. Estar aquí, para min, é como un soño, porque a min coñecedesme dende hai pouco, pero coñezo vos a todas vos, dende que son así, porque levo indo ao teatro dende que son así, e porque levo seguindo estes premios dende que se metían en aberto, dende que daban tazas, grazas ao amor polo teatro galego que me inculcaron os maravillosos profesionais que puiden ter, Alfonso de Barbadás, Fer González, que está por aí de Ourense, Fina Calleja, toda a xente de Sarabela, grazas polo que facedes polo teatro, por Ourense, e grazas por axudarnos a soñar. Grazas, e por iso a todas as institucións, concellos, deputacións, aulas universitarias, que quen sexa todos, sobre todo ao Concello de Ourense, que vive unha crise cultural enorme dende hai anos, seguide apoiando o investimento nas escolas artísticas para a cativada, nas escolas de música, de teatro, de pintura, de baile e de danza e do que sexa, porque é aí onde se sementa e é aí onde se lle ensina aos rapaces máis pequenos a cultura e a arte tan importante que temos en Galicia. Por iso, algúns nos permitimos, porque nos permitides vos, soñar con estar aquí hoxe, non por recoller un premio ou non, senón por adicarnos ao teatro en Galicia e en galego. E sodes vos, de verdade, sodes vos as que nos dades a oportunidade de soñar, aínda que eso despois se cumpla ou non, pero estades non lo permitindo, así que grazas. Eu quería que este premio me a título individual fose así como unha candidatura como conxunta, sabes, como ao millor elenco, porque Iribarne somos todos, porque este premio é de Xurxo, é de Jorge, de Mónica, de Lidia e de Esther, porque sodes a hostia. Xavier e Esther, moitas grazas por confiar en min sempre, non só hoxe, nin só para este espectáculo, sino sempre. Xa bromearon moito que a veces parezco o voso fillo e para mí sodes os meus pais teatrais, polo menos, así que esta tamén é a miña familia. Moitas grazas por esas primeiras oportunidades tamén que me destedes. E a miña familia de sangue, miña nai, miña tía, miña avoa, miña parella, Mesflor, grazas por ensinarme que o teatro é un sitio no que vai estar a xente que máis te quere véndote, e por ensinarme dende que son pequeno e por estar tan tolas de perseguirme, de ver Iribarne 7 ou 8 veces, que dura 3 horas, que de verdad... que colledes trens, avións e que corredes a xeografía para gastar horas e horas en ver unha vez e outra vez o mesmo espectáculo e que facedes con todos. Grazas e, de verdade, nas familias e nas casas tamén están os apoios e hai que apoiar a esta cativada que ten eses pequenos soños e axudarlles, aínda que non o consigan, da igual, pero polo menos axudarlles a que soñen con algún día poder facer o que lles gusta. Así que moitas grazas, son o actor máis feliz do mundo. Eu non quero ningún outro premio, con isto xa estou máis que contento. Así que moitísimas grazas, de verdade. As finalistas a mellor dirección de movimento son Ana Vallés e Nuria Sotelo por Sobre o extravío ou a arte de perderse, de Furia Sotelo. Ruth Balbís por O dragón de ouro, de Sarabela Teatro. Sabela Domínguez por Iribarne, de Butaca Cero. E o premio vai para Sabela Domínguez, de Iribarne.
Gracias. Que cousa estar aquí. Estou traballando moito en terapia últimamente, o de celebrarme, así que... Grazas. Vou sacar a chuleta, porque estou moi nerviosa. Podo dar vos isto? Grazas. Antes que nada, gustaríame darlles moitísimas grazas a Esther e a Xavi. Grazas por apostar por min, non solamente en Iribarne, senón dende que nos coñecemos. Sinto que fixechedes unha aposta polo meu traballo. Estou agradecida de corazón. Grazas ao elenco por confiar no meu xeito de traballar. Grazas a toda a equipa. Grazas a Berto por estar conmigo probando cousas musicais, por facer unha colaboración real entre música e movimento. Grazas aos Diegos por o día a día na residencia artística. Grazas por levantarvos ás 9 da mañá para facer abdominais conmigo. Sei que me odiaxedes por iso, pero o resultado está aí. Estou moi agradecida de poder formar parte deste espectáculo. Sinto que nunca imaginei formar parte de algo así. Gustaríame, antes de que se me olvide, darlle as grazas a miña nai, sen a cal creo que non podería ser artista, porque me fixo ter unha confianza en min mesma ás veces desorbitada. E que penso que por eso decidín ser bailarina. Grazas a miña parella Nick e as miñas amigas, sen as cales non entendería a vida e me axudan a pensala dun xeito máis ilusionante. Para min é moi importante adicarlle este premio á comunidade das danzas urbanas. A linguaxe de movimento coa que traballamos en Iribarne chamase walking, provén dos anos 70 dunha comunidade queer de persoas racializadas, disidentes e marxinadas. Grazas por compartir comigo esta cultura. Unha vez máis, a pesar do estigma, creo que en ocasións así demostramos que as danzas urbanas, en particular o walking, son linguaxes máis que válidas para a creación escénica e conceptual. Vai por todas vos. Gracias. E os finalistas, a mellor dirección son... Ángeles Cuña Bóveda por O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro. Cristina Domínguez por As Guardiás o Bounodo Tecelán, de Teatro de Ningures. Tamara Canosa por Os Actos e as Profecías, do Centro Dramático Galego. Xavier Castiñeira por Iribarne, de Butaca Cero. E premio vai para Xavier Castiñeira por Iribarne. Wow. E saco chuleta. Wow. Bueno, moitas grazas a todo o mundo. Saudar primeiro as miñas compañeiras de premio, Tamara, Cristina e, sobre todo, a Ángeles Cuña. Ela xa o sabe, pero grazas a un espectáculo de Sarabela, TICS, decidín adicarme a esta profesión tan extraña, a da dirección.
Moitas gracias, Ángeles, por aquel maravilloso e outros moitos máis espectáculos. Aprendí moitísimo. Grazas á miña familia, especialmente aos meus pais, que aínda que xa non están aquí, neste plano concreto, si son a guía da miña vida. Non está escrito, pero sei que o meu irmão está por ali, Jesús. Sempre fuches o exemplo que quixen seguir. Moitas grazas, quérote. Bueno, un bo discurso ten que ter unha anécdota, non? A miña nai, a primeiro espectáculo que fixen, foi velo e díxome, bueno, pero ti non actúas, non. Escribiches o texto? Non. Puxiches as luces? Non. Pero que carallo faz? Entón, esa creo que foi a pregunta que leva conmigo durante anos e anos, non? Que é a dirección. E sí, sempre se di eso de que o teatro é unha arte colectiva, non? E sí. Pero eu descubrí que a arte é unha arte colectiva, pero non por traballar xuntos ou xuntas, sino porque o noso traballo depende sempre de outra persoa. E iso libera moito. Libera porque te quita o ego de ser tío que salve o barco, estamos todos remando cara ao mesmo lugar, non? Entón, isto teño que o premio deles, non é meu. Eu son o receptáculo do seu traballo, non? E que mellor colectivo que ter Anxo, Jorge, Lidia, Xurxo e Mónica, que, como ben dixo Anxo, debería inventarse o premio ao mellor elenco, non? So desa hostia, a puta hostia. As miñas axudantes de dirección, Sabela e Antonio Castro. Sabela, maravilla, inteligencia, precisión, todo. E Antonio Castro, un director en Madrid que ten un máster, un director cun más do meu axudante, imaginade, non? Que cousas. A Berto, que me ensinou como era o tempo exacto do espectáculo. Grazas, Berto. Aos Diegos, polos seus deseños de luz e escenografía, imposibles en eles. Grazas ás persoas que traballei por todo o que puiden aprender de vos. Grazas aos meus erros, en eles non tería entendido nada de nada. Grazas a miña cuarta espiga, Esther, coa que comparto vida con mayúsculas, compañía, gatos, hipoteca, desilusión, soños, encontros e desencontros, e que xuntos somos máis do que a suma de nós mesmos. Moitas grazas, amor. Compañías, estade atentas á nova visión de directoras e directoras, especialmente directoras que acaba de sair ou están por sair. Sara Rey, Susana Villaverde, Natalia Feijó, Roberto Vázquez, Lucía Sata, confiade nelas, non vos defraudarán, estade moi atentas. E sobre todo, ao meu mestre Manuel Lourenzo, que o primeiro día díxome, cando me acolleu, díxome, abre os ollos e róubame o que poidas. Aí continuo. Moitas grazas e altri non, por favor. Veña. Abren en 5 minutos, estades. Veña. Teño que ir ao servicio. Acabando de pasar o ferro, veña, xa está. Os meus zapatos, non atopo a bolsa negra dos zapatos, por O meu favor. 27, creo que xa o moveron. A ver, onde está o lápiz de ollos? Alguén veu o lápiz de ollos? 4 minutos, quedan 4 minutos, veña. Está atascado, joder. Os meus lentes. Acabando co Alguén ferro. viu as miñas lentes. A puta bolsa negra dos zapatos, que mira como... O lápiz de ollos dese, O 25, creo que tamén o moveron estes non están carallos. os cameríns. O 25. Hostia, pues eu vou ao do público que lles den polo cu. Que che pasa a ti? Ei, que pasa? Estás ben? Que pasa? Esta, que se parou así. Pásache algo? No, nada, é que estaba pensando que... Quedan 3 minutos, non é 3 minutos, non é por nada, perdón. Non vos dá por pensar a veces que por que facemos todo isto? Pero a que te refires? Non credes que... Non sei, que hai que ir pensando en xubilarse. Bueno. Que nos dera. Hai anos que me quedan. Pero o que nos queda para a xubilación, non te digo nada. Non. Eu
A min, saime 36 anos cotizados, pero como estiven, sí, de forma simultánea en dúas ou máis empresas do mesmo réxime da Seguridade Social, pois... Eso é pluriactividade, chama. Sí, durante os días efectivamente computables. E cantos che quedan? 29. Hostia, fodenche 7 anos. Sí, tío. Imagina os técnicos. E os músicos. Os músicos. E merece a pena? Pois eu xa me quero xubilar. Eu, se non traballara tanto en meus 90 anos pases. Reventame. Eu xa me quero xubilar. A fin de semana deixome fatal. 8 kilómetros de aquí. Cariño, Burela e despois Petit. Eu xa me quero xubilar. Non hai que me faga dar. Non sei que o que vou facer. Dóeme os xeonllos, dóeme as pernas, dóeme os protocolos, necesito as pernas. Eu xa me quero xubilar. E pouco salario moi irregular. Meu pobre corpo non dá máis. Son idas e voltas sen parar xamais. Xa me quero xubilar. Non hai que me fagan dar. Eu xa me quero xubilar. A fin de semana, deixo fatal. Moitos kilómetros de aquí. Carballo, Viveiro e despois alí. Eu xa me quero xubilar. Xa me quero xubilar. Eu xa me quero xubilar. Xa me quero xubilar. Eu xa me quero xubilar. Xa me quero xubilar. E nós... Hostia, veña, que entra o público. Vamos, veña. Público! Con todas vos, Isabel Risco e Victoria Teijeiro. Boa noite, xa para non dicir nada, levámoslo posto. Ben, as finalistas a mellor espectáculo de monicreques, obxetos e figuras animadas son... Gaia Baba, a meiga de Nauta Teatro. Moby Dick, de Pedras de Cartón. Os contos do Lobicán, de Red Rom Teatro. E o premio vai para... Os contos do Lobicán. Bueno, un premio conxunto. As dúas en punto fixeron os monicreques e é o mellor espectáculo de monicreques. Podedes subir.
Bueno, non sei se queres falar, queres dicir algo? Bueno, nada, como é conxunto, non me quero esquecer de ninguén. Eva Mejuto, que fixo un texto fabuloso e que foi super xenerosa con nós. David González, que fixo as músicas. Carlos Álvarez Osorio, as luces, que sempre fai un traballo xenial e nos pon todo super fácil. Vicky Pérez, que non está porque ten unha función, pero que parte fundamental, ademais de como actriz e manipuladora, facendo parte da creación do espectáculo, e Rubén Porto, que nos axudou para dar vida ás marionetas, Nuria Díaz para o cartel do espectáculo, e o Concello de Teo, que nos deu sitio onde ensaiar. Grazas. Bueno, pois, imos chegando xa ao final. Máxima expectación. Ahora xa me liei, moi ben. Para que improviso, para que improviso. Bueno, sigue improvisando. Non deixes de improvisar. Bueno, agora sí. As finalistas a mellor espectáculo infantil son... Monstros, de producións teatrais excéntricas. O mundo está roto pero pódese camiñar, de contraproducións. Pum Pum Quen Hai, de Ártica Cía. Rogelio 3, La Fete, de As Psicópatas. E o premio vai para Monstros. Tumbala, tumbala, tumbala laica, tumbala, tumbala, tumbala laica, tumbala laica, Frelig som sein. Perdón. Pois eu teño unha pouca parte de culpa, pero que vos fale o director, que ten máis culpa que eu. Moitas gracias a todas as persoas que escollechedes Monstros como mellor espectáculo infantil. A verdade é que queda feo que o dixe eu, pero é un espectáculo que tamén dá moitas risas para a xente que xa pode votar. Votar non só aquí, sino votar pola democracia. E moitas gracias a todas as compañeiras e compañeiros do teatro. Eu veño da literatura, pero encántame estar aquí como unha turista. E, sobre todo, moitas gracias a todas as entidades que apoian o teatro e o programan, e, sobre todo, a xente que vai a velo, que cada vez é menos, pero é a nosa esperanza. Hola, boa noite, moitísimas gracias. Quería agradecer primeiro a Excéntricas, a compañía que convidoume para facer esa dirección, Cadaval, Piti, a Evaristo Calvo, Vito Mosqueira, que está por aí atrás co destornillador na orella. A obra Monstros fala sobre o medo, fala de onde ven o medo, se nacemos con el, se somos contagiados por outros. Son tempos de medo, sempre son tempos de medo, pero non quedemos petrificados ante el, ante o fascismo,
a emigración, a intolerancia e moitas cousas negativas, o fascismo. Gracias. Deixo a palabra aos donos da compañía. Altri non, por suposto. Moi ben, Monstros é un espectáculo maravilloso, é caro, e de todos modos eu sei que ás veces facedes unhas economías, refírome a quen contrata teatro e xunta uns cartiños e pode levar un espectáculo como Monstros. Foi desde Excéntricas a única encomenda que lle fixemos ás autoras, que Lucía non está aquí, está María, e máis a dirección, facer un espectáculo caro en todos os sentidos da palabra. Aquí todos os premios foron moi merecidos, pero Piti fixe unha música en directo, Berto, vais encantar. Altri non. Faltoume agradecer a Rocío, que non está aquí, que non pode estar, e tamén a Patricia Vázquez. Un bico, gracias. Ben, pois xa está casi todo o peixe vendido, pero aínda queda un peixe moi importante, porque é o momento das finalistas a mellor espectáculo, que estas son. Go Home, de Etiqueta Negra Producciones. Iribarne, de Butaca Cero. O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro. Ben, e o premio vai para... Iribarne. Bueno, trouxemos a Manoliño. Está aquí con nós. Espera que lle subo os tirantes. Que se poña guapo. Despois eles seguramente vai andar voz a Manoliño. Eu só vou facer a primeira cousa como institucional do espectáculo e decir as cousas que teño que decir como produtora, como empresaria desta empresa. E despois xa veremos o que pasa. Nunca pensei que Manuel Fraga me iba a dar tantas alegrías. Gracias, moitísimas gracias. Vouno de repetir, pero penso que compre repetilo. Ao Centro Dramático Nacional, liderado por Alfredo Sanzol, Fefa Nolla e Fernando Sánchez Cabezudo, por apostar por este proxecto moi louco dende antes de que estivese unha sola frase escrita. Roberto Pascual, exdirector artístico da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, igual. Grazas por apostar por un teatro antes de que estea escrito. A todo o equipo, xa o dixen antes, están aquí, foron nomeados toda a gala, non vou repetir os nomes. Importantísimo, Rocío Pindado. Non a coñecedes posiblemente moitos ni moitas, é a nosa distribuidora estatal. É superimportante que o traballo da distribución se profesionalice. Nós estamos tendo moita máis xira fora de Galicia que en Galicia porque
a señora distribuidora da compañía está falando aquí e a miña profesión non é ser distribuidora porque teño outro traballo. Gracias. Penso que compre dicilo que a distribución é unha profesión diferente da de dramaturga, diferente da de empresaria, incluso diferente da de actriz, diferente da de directora teatral. É unha pena que proxectos como Iribarne, que enchen os teatros milagrosamente, non poidan permanecer nos teatros o tempo suficiente para que a xente que esgota as entradas poida compralas, que intentas estar un terceiro día no teatro e non cho permiten. É moi complicado facer teatro nas condicións nas que se fai en Galicia. Somos unhas supervivintes. Por último, e antes de que alguén, por favor, lle poña voz a Manoliño, alguén do elenco, porque eu estou no elenco, pero a veces estou, a veces non estou, depende de quen nombre o elenco, eu aparezo ou non. Moitas grazas á Xunta de Galicia por apoiar este proxecto dende as axudas á creación, porque foron 50.000 pavos para que isto se fixese. Grazas, Xunta de Galicia. A ver, ¿dónde está mi cámara? A ver, usted no me mueva la cámara, ¿eh? Usted no me mueva la cámara porque si no me levanto y me voy, ¿eh? Esto es una vergüenza. Bueno, a ver, por favor. Yo quiero dar paso aquí a mis compañeros porque también se merece mucho ponerle esta voz que le ponemos todos y cada uno de los actores que estamos en escena a este espectáculo. Por favor, por favor, por favor. Bueno, antes de nada, como se me olvidó antes, quero dar as grazas, moitísimas grazas, a Miguel Soto e a todo o persoal de RTA. De novo, porque o merecen todo. Mi madriña do Carmen. Eu son a que peor fai de Fraga, eh? Boas noites a todos. Eu o que quero dicir, Palestina libre e Altri non. No, yo estoy muy agradecido de que me inviten aquí a una gala de premios, porque la última gala de premios que fue no estaba nada bien hecha y como saben ustedes, yo soy muy fan del teatro, así que me gustaría para la próxima vez esta gala esté hecha como Dios manda. He dicho, buenas noches a todos. A ver, Iribarne dura 3 horas, pero esta gala se está durando moito. Queda inaugurado el bar. Muchísimas gracias por todo, ha sido un placer, vayan ustedes con Dios e pola beiriña, que está o sol moi baixo, veña. Así foi, así o contamos. Sí. Pero pagou a pena, non sei. Sempre paga a pena. Xa, Sí. pero é que queda? Queda arte, queda cultura. Ah, sí, ti crees que quedan esas cousas? Non queda a rebeldía, as gañas de cambiar as cousas. Mi madriña, moi grande todo iso, non? Imaginade un teatro, pero cheo de xente. Ala. Imaginade un teatro con xente que ten ganas de dicir cousas e de escoitalas. Ou de cantalas. Imaginade que a xente quere gozar, pero tamén quere combater. E que non lle damos a letra para cantar. Imaginade que tiran folletos desde o anfiteatro. Sendo paraíso. A catarse. Imaginade que a xente que está no escenario e a xente que está nas butacas cantan un himno. Imaginade que cantamos todos un himno. Imaginade que cantamos todas
Adiante, cidadás! Menos imaginar, imos facelo, home. Sí, veña. Veña. Sí. Imos! Imos a locillas da escena y primaveras al llegar, unidos contra as injustas, coa bandeira do teatro en pé, coa bandeira do teatro en pé, avanzamos polas campiñas, defendemos a igualdade, defendemos a sanidade e defendemos a nosa lingua. Adiante, cidadás, formemos batallón, marchemos, marchemos contra a depredación, hicimos al trinón. Adiante, cidadás, formemos batallón, marchemos, marchemos contra a depredación, hicimos al trinón. Un, dos, tres, sí. Adiante, cidadás, formemos batallón, marchemos, marchemos contra a depredación, hicimos al trinón. Adiante, cidadás, formemos batallón, marchemos, marchemos contra a depredación, hicimos al trinón. Gracias. ¡Al trinón! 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 Gracias. Gracias.